Ola, chámame Sandra e hoxe vou falar sobre unha obra de Molière titulada Las mujeres sabias. Primeiro voume centrar un pouco no seu autor, é dicir que Molière foi un dramaturgo, actor e poeta francés considerado un dos mellores en lingua francesa e de toda a literatura universal. As súas obras existentes inclúen farsas, comedias, traxicomedias, etc. Agora voume centrar un pouco máis no libro. Este trata sobre unha familia de clase social alta composta por un matrimonio e as súas dúas fillas, Enriqueta e Armanda. Armanda prefire entregarse ao intelecto e, ao igual que súa nai, ten unha obsesión coa literatura, coa gramática, coa poesía e cos versos. Pola contra, a súa irmá Enriqueta só aspira a casarse, e a súa nai ten como obxectivo casala con un falso poeta chamado Trisotín de gran intelecto, mentras que o seu pai acepta como xenro a Clitandro, o pretendente ao que a súa filla ama. A min este libro gustoume e recomendo porque me parece un tanto entretido e porque creo que todo o mundo debería de ler polo menos unha obra dun autor á altura de Molière. E bueno, ata aquí o meu booktuber e grazas.